Hola, que tal? Moi boa tarde, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. A ver quen me anda por aquí. Moi boa tarde, vamos a empezar a mirar se teño todo conectado, porque creo que non teño chats en directo, todos os mensajes así. A ver, dixidme hola, faládeme, dixidme hola, que tal, porque a mí ainda non me están entrando os chats. Hola, que tal? Hola, moi boa tarde. A ver, este se tiña que estar preparado. Sinto, pero colleu o toro. Non me dou a vida para ter todo preparado, porque vos vou contar. Eu non... Hola, que tal? Caqui, chamaste Caqui? Hola, Caqui, que tal? Moi boa tarde. Desde a Coruña, Ana, unha tocalla miña, Fernanda, hola, Fernanda, que tal? Hola, moi boa tarde, moi boa tarde. Moi boas tardes, así que hai xente, caramba, entrou todo o mundo de repente. Estábates aí todos agachados. Hola, que tal? Ai. Moi boa tarde, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante. É un alcumio de caqui, pero sí. Bueno, pois mira, o caqui é unha das frutas miñas preferidas do otoño. O sea, é a preferida. Non é unha das, é a preferida do otoño, Hola, que tal? Ivete, José Manuel, moi boas tardes desde Vigo, José Manuel, que tamén sempre está por aquí, desde a Coruña, que non me quede ninguén atrás así. Hola, Concepción, moi boa tarde desde Rianxo, que tal? Hola, que calor teño, Dios mío. Boas tardes desde Luxemburgo. Carai, Fernanda, moi boa tarde, Eu quero vos preguntar, porque, bueno, colleume así un pouco toro porque eu vou para a festa. Eu non sei vos, pero hoxe é día de festa. E non lle quitín o sonido ao teléfono que eu teño aquí. Hoxe é día de festa, desde Miami, me caches na marsalada. Desde Miami, é moito máis lonxe aínda. Eu quería vos preguntar unha cousa, vamos a ver. Estou a quitar o sonido, non é que estea con vos e a contestar os mensajes de WhatsApp. Eso xa os mirarei, pero estaba a quitar o sonido. Quería saber si de onde sondes ides a ir á fogueira de San Juan, o sea, si celebrades o solsticio de verán de algunha maneira, porque aquí, bueno, eu vou ir de bruxa, vou a intentar ir de bruxa, porque o traxe de meiga hoxe non é para levar a ningún lado. E aquí, o sea, hai festa en moitos sitios. Festa nos bares, poden facer sardiñadas por todos os lados, vai a ser a noite meiga, a noite das fogueiras, a noite da ilusión, a noite dos feitiços, dos namoramentos tamén por feitiços. Hai que ter cuidado con todo, porque esta noite poden che botar un meigallo en menos de nada. Pois así. Entón, eu vou ir aquí a un bar que hai aquí na aldea, aquí cerca ao lado, que se chama O Reviravolta. Díjovolo porque, claro, se son desde Miami ou de Luxemburgo, como Fernanda, non chegades a tempo, pero se son desde aquí de Rianxo ou de Boiro, de Escarabote, de Puebla ou así, pois podedes vir, porque vai haber unha festaza aquí no Reviravolta, en Bretal, ao ladiño do cementerio. Vamoslle a canturrear un pouco ali. E vai haber sardiñada, foliada, vou levar a miña gaita, que teño aí, e despois tacovos unha canción antes de me ir. Entón, quería saber, hola desde o Galiñeiro, hola Cristian, que tal? Moi boa tarde, Nusca, son José Luis desde Buenos Aires, moi boa tarde desde Buenos Aires. Eu quería saber, hola Luis, saluda a xente do chat, eso xa me gusta moitísimo, porque iso é como se fose unha comunidade, como se nos juntásemos aquí para unha comunidade de veciños, vou ter que facer os estatutos e todo eso. En Portugal sí que hai, pero aquí en Luxemburgo non hai nada, ou non sei. Fernanda, que lástima. Moi boa tarde, Nusca, xente do Champer, que guapa, bueno, guapa non é, pero ten un pelazo, que aquí dice así.
E quería saber se de onde sondes, que aquí hai xente de todos os lados, de toda España, mas de todo o mundo inteiro. E quería saber se celebrades de alguna maneira o solsticio, porque realmente a noite de hoxe popularizouse e chegou a ser conocida como a noite de San Juan, pero realmente é unha costumbre anterior ao cristianismo, incluso, o que pasa que o cristianismo, se sabedes que apoderase de todo, pero era unha costumbre pagana. Facíase porque a partir de hoxe o sol, como que, aínda que queda todo branco, o sol se empeza a perder como máis forza e encendíanse as fogueiras para darlle un empujón extra que as colleitas fosen moi boas. Era como agradecerlle a Pachamama todo o que nos dá, porque todo o que necesitamos para vivir dánolo a terra. Nós inventamos despois os cartos e esas cousas, pero con trueque tamén se podía vivir perfectamente. Quería saber se vos celebrades de alguna maneira o solsticio ou o San Juan. Eu agora pongo para a festa, que me colleu o toro, que dixo eu, bueno, vou, mentres me visto, me disfrazo e tal, chegamos a tempo á festa. Pero non me acordaba que hoxe era domingo e que había que facer o directo. Ai, que calor teño, por favor, mi madre. Depois é de poñer o meu sombreiro de bruxa. Que chulo é, É que está super chulo, fixo a miña mamá. E non me acordaba do directo, que vos parece? Olvídeme de vos, pero dixo non, por nada do mundo vou deixar a xente colgada que están pendientes de viren aquí ao directo. Entonces, pois nada, vou estar con vos un ratiño, sentindo a moito, media hora ou así. Sobre as 8:30 voume, porque eu supoño que vos tamén, se celebrades o San Juan ou o solsticio, que tendes que ir tamén á fogueira, non? Entón, a ver, vamos a mirar se hai por aquí algunha pregunta destas que dixo... invítoche á zona bella de Santiago. Oi, quedame moi lesos. Elena, vente para aquí para a aldea. Saberás que ben o imos a pasar, que nos vai a dar a madrugada e ainda habemos de seguir tocando e cantando. Hai que celebrar o solsticio, pero non é algo generalizado. Non é generalizado porque se perden as costumbres, pero os dous solsticios, o de verán e o de inverno, deberíanse de celebrar. Pareceme das festas máis bonitas que poderíamos celebrar e agradecer. A ver, aquí había antes unha pregunta. Nusca, cando podas hasme contestar do árbore que che mandei foto a semana pasada. Gracias. Veña, xentiña, dediños arriba. María José, recorda, mandaste unha foto de que árbol? Dun naranxeiro, para que eu che dixera se era naranxeiro ou limoeiro, que me parece dificilísimo. Pero non sei se me mandastes depois outras fotos máis cerca, que é dificilísimo, pero quero ver polo menos as púas que ten, sabes? Un saludo desde Zúrich. Madre mía, Carmen Bouzas, en Zúrich celebrades de alguna maneira esta noite, que esta noite de San Juan, que se celebra aquí en España, bueno, en outros sitios do mundo, ou solsticio de verán, ou así, celebrádelo por aí. Hola, Cuchufleta, que tal? Hola, moi boa tarde, José Luis Palomares, que tal? Estás guapísima. Yo non lo celebro, tengo que trabajar. Bueno, sinto. Pero celébrase, non? Que ti non celebres, tal, pero... María José, dime dediños o do naranxeiro limoeiro. Pois non sei. María José, insísteme. Vólveme a... Non eres pesada. Si ao millor ás veces estou lendo os mensajes e digo, bueno, contesto e despois. Despois olvídaseme porque son des moita xente, teño un montón de cousas para preparar, para facer proxectos seguido, e entón, pois, olvidouseme. Pero volveme a insistir. Aquí era a noite de coller os carros despois da fogueira. Cristian, aquí tamén había esa costumbre, cando había os carros das vacas ou dos burros, ou o carro do boi, ou que tuvese carro para ser tirado por animales, collíanllo e colgabanllo nos pinos. Cuidado, botaban un cabestro arriba ao pino ou á jalla e subíanllo o carro e deixabanllo colgado no árbol. Tamén se descolgaban os portales. Quitábase o portal á persona e xuntábanse todos ali no monte. E pois ao día seguinte iba todo o mundo ao monte a buscar o seu portal, porque llos quitaban. Eran como gamberradas que se facían que agora xa non se fan. Era para ver porque non dá fruto. Nada, María José, por aquí non me acordo, porque as consultas son moitas e moi variadas. Ti volveme a insistir esta semana. Ola, escucho mientras limpio la finca con
con unha hoguera en marcha ya. En un rato voy a meter las brasas, chorizos, patatas, pimientos en papel de albal. Meteos nunha folla de verdura, Ana Belén. Como vas a meter os chourizos en papel albal tendo unha horta? Colles unha folla de verdura ou de col, envolve o chourizo e non se che queima. É como se facía antes. Entón, vamos a manter as tradicións. Xa que vas a meter os chourizos nas ascuas, envolveos nunha folla de verdura e xa me contarás. Estou a preparar a casa, xuntámonos na casa. Trece a comer sardiñas e churrasco. Prova do que teña que asar. Nós este ano non celebramos, xa non coincide a fin de semana para estar na playa, porque mañán toca traballar. A ver, cada un ten que aproveitar como poda. Pero, bueno, que a mí parece unha noite tan bonita, é que só é unha vez ao ano, unha que me gusta moito, e outra, que como este ano se me animou a xente a ir así disfrazada, pois eu encantada, porque a mí gustame moito disfrazarme ou caracterizarme ou así. Entonces, a xente que vai a vir de druida, de menja, de menjo, de misterios varios. Vai haber queimadas, sardiñas, chourizos, viño que non falte, así que a min é unha festa que me gusta moito celebrar. Eso se hacía en mi pueblo, dinos Conchi, e al día siguiente nos encontraban las cosas. Había que estar a buscalas, é verdad, onde vai? Pero xa ninguén se enfadaba, porque era como a noite de San Juan non podías ter roupa colgada porque a roupa tamén xa quitaban e tiraban xa por aí nas silveiras e así. Estás moi guapa de Palma de Mallorca, Sol, si non lo celebra aquí sí lo celebramos. Que guai, en Palma de Mallorca celebrades o San Juan ou o solsticio. Que guai. Bueno, despois máis á noite igual fago un directo ou así desde o sitio no que vou estar, para que vexades a festa que imos a montar no sitio, tocando a gaita, a panderete, facendo foliada, cafujeira, sardiñas, e vos de poñer todo eso, para que vexades que ben o vamos a pasar. Despois da fogueira, uns amigos máis eu, de pequenos, metémoslle o porco na cociña. A un veciño que nos caía... Pero o porco era dele ou regalaste delle un porco? Porque a mí, todos os que me caigan mal, que me veñan meter porcos na cociña. E depois, pois nada, xa criámoslo o porco da casa. Supoño que sería o dele, non? A mí unha noite de San Juan casi me matan. Contanos eso, Cris. Non nos deixes que intriga, Dios mío. Porque esas cousas son moi serias. Tasnos que contar a ver que foi o que pasou. Ola, Nusca! Ola, que hermosa, que hermosa. No, que va, estou disfrazada de bruxa. A miña intención. O que pasa que non me dou tempo a maquillarme, vou a pintar os ollos, todos así negros, así oscuros, secar un pouco o pelo, tal, pero colleu o motor, Eran as 8 menos 5 e estaba na ducha. Si, hazlo, sí que vou a facer para vos enseñar así como flashes do que vamos a estar a facer. Hola, preciosa desde Valencia, alguna costumbre que podamos hacer en esta noche para tener buena suerte? Sí, aquí acostumbramos a ir a saltar las olas a la playa. Pues aquí, Yolanda, o que facemos é, primeiro, preparar o ramo cacho, chámaselle ramo de San Juan, ervas de San Juan, cacho de San Juan, e trátase de poñer unhas ervas características de San Juan. O que pasa que en cada zona as ervas varían. Hai algunhas que son como fijas, como que non se cambian nunca, que é a Santa María e a erva de San Juan, o hipérico. E despois son 7 plantas que se poñen en cada sitio, poden ser diferentes, pois o fiuncho, o fento, o hinojo, a ruda, o romeo, a erva luísa, a xesta, bueno, esas son como as ervas que son 7 ervas, non? En cada zona como son diferentes, non brimbos moitas máis, pero porque en cada zona son típicas unhas ou outras. E despois hai que poñer o que se lle chaman as follas de protección, que son como unhas follas, ti vas facendo como un ramo de flores silvestres, e despois poñeselle as follas de protección. As follas de protección son colles aquelas follas da túa horta que queres proteger, o sea, que queres que esta noite menja proteja
ese cultivo. Métenselle unha folla de figueira, unhas follas de viña ou unha folla de millo, ou eso, chámanse follas de protección, e son as follas que queres proteger ese cultivo e posas tamén no ramo. E despois tamén se poden poñer flores varias, pero iso xa é a gusto de cada quen. Hai flores que son moi olorosas, que tamén son típicas destas de San Juan, unha que lle chaman ojitos de Jesús, que tamén se chama altamisa, que cheira ca pesta, pero tamén ten as súas ventajas para a piel e así. Despois hai outra, malbón ou geranios, que tamén se lle poñen os estalotes ou estalocres, que tamén, se están en flor na túa zona, tamén se lle suelen poñer. E despois, por encima de todas as flores, para culminar, digamos, o ramo, hai que poñer o que aquí lle chamamos o toxo da envidia, que sería tamén chamado o toxo manso, mal chamado, porque realmente é unha esparrajeira. É un tipo de toxo que é moi picudo, é pequeniño, é pequeno, chamaselle toxo manso, pero realmente é un espárrago. De feito, non chega a botar as flores como as xestas, como os toxos ou así, a chorima, non a bota, nin o alecrín. Entón, pois eso, métese en agua recollida de 7 fontes diferentes, e deixas a serenar antes de que se meta este sol, antes de que veña o día de San Juan, antes de que se meta este sol, hai no que poñer a serenar fora, e ao día seguinte todo o mundo ten que lavar a cara con esa agua, que se supón que está purificada. E que máis? Saltar a fogueira, hai quen a salta 5, 7... Non, 3, 5 ou 7 veces, dependendo da zona. E o que si é común, polo que eu teño leído, é que sempre se salta na mesma dirección. Non podes saltar a fogueira daqui para aquí, e despois xa que estás aquí, saltala para aquí. Non. Todo o mundo a salta como queiras, pero como empeces, tens que acabar. E que máis cousas? Había unha tradición, unha costumbre, que era que se querías saber con quen te ibas a casar, non? Porque as mozas casadeiras parece que tiñan como unha obsesión por saber o seu marido como iba a ser e todo eso. Entón, podese poñer en un vaso con agua unha clara de ovo e poñelo no alfeixar da ventana pola parte de fora antes de que se poña a hora o sol tamén. E mañán a mañán hai que mirar a clara. Supónse que a noite mágica che indica, o sea, ejerce os seus poderes máxicos sobre esa clara de ovo e indícache unha forma, a clara de ovo colle como unha forma, e iso vaiche a dicir con quen te vas a casar. Pode coller forma de barco, entón pode ser que sexa un mariñeiro, ou pode ser, bueno, pois, iso que tamén se facía por aquí. Non sei se facía pola vosa terra. Lo de meter los chorizos en una hoja de berzas no lo sabía. Voy a probar, gracias y pásalo bien. Oí todos los días. Por tanto, vos van a pasar moi ben, eu sempre o digo. Proba o de meter eso nunha folla de berza. Pos o chourizo, doblas a folla de berza e enróllala como se fora o do papel albal. Se non queres que se che abra, podela amarrar con unha erva, que a erva non se vai a queimar, e se non nada, pola así boca abaixo nas ascuas e xa estaría. Hai 89 personas conectadas, moi mal, só hai 48 dedos así, pareceme moi mal, porque non me cunden os directos, hai de quedar ao me gusta para que as estadísticas digan, pois esta nusca fai directos aos que lle gusta a xente, porque senón pensan que non vos gusta. Donde están queriendo poner el chorizo? Isma, dinos... A ver, bueno, dinos aquí que iba a facer unha barbacoa. Este é a noite de San Juan e moitísima xente vai a facer barbacoa. Vai a facer churrasco, chourizos e sardiñas. É o típico. E os chourizos, esta persona dixía que os vai a envolver en papel albal para poñelos á brasa ou á parrilla. E eu dígolle que se ten versas, o sea, unha folla de repolo, o chourizo queda moito máis rico se o envolves en folla de repolo para meter nas ascuas. Eso é riquísimo. A ver, que Ivette vai nos a dar un consello sobre lectura. Acaba de ler unha novela de Leticia Costas, Piel de Cordero. Xóname moito, creo que a Alín, que trata sobre estos... vale. Excelente obra, le recomiendo. Pois eina de ler.
Sí, porque me sona, que ademais creo que a teño, desde fai moitos anos. Perdón, no, era para aquí, non sei. Estaba hablando de comida. Moi boas tardes a todos. Hola, que tal? Estou moi brujita, sí, estou brujita porque teño aquí o resto do disfraz. Están a chamar. Teño aquí o resto do disfraz porque vou ir para a Zugueira de San Juan entón, pois, vou ir disfrazada de brujita tapita. Perdón, adiós e éxitos ao canal. Chao, Isma. Vai de meigas. Eso sobre brujería, o libro que nos recomendas é sobre brujería en Galicia. Pois está igual. Un veciño escondeuse detrás da fogueira e tirou un tronco. Dou-me a min, na testa. Quedou inconsciente. Rechispa tamén. Botouno con mala fe, Dios mío. Ai, mi madre. Bueno, pois... vamos a ver. Eu se cumplí tan pronto como entrei. Home, claro, bueno, a ver, xa hubo xente que lle dou o me gusta, Bueno, vamos a mirar. El chorizo asado en las brasas de la hoguera... Nada, deixa de quedar que xa está, creo que xa está máis que contestado. Muchas gracias por toda la explicación. Para el año que viene me prepararé todas las plantas y las flores. Yolanda, teño un vídeo no canal, disfrazada tamén, donde explico todo o que hai que facer, enseño cales son as plantas todas, máis explico cal é a parte mística, de, como digamos, de áurea de protección, por que se pon no ramo, e tamén explico a parte un pouco científica de por que se pon esa planta. Porque as plantas que se usan, non se purifica a piel, home, claro que a purifica, porque a mitad das plantas que se poñen teñen poderes sanadores sobre a piel. Por norma general, nada místico nin cousas desas, non? É como se me dis, o llantén cura as feridas, nas cura, pero axuda a cicatrizalas, a piel escamosa, seca ou así, que tamén axuda. Entón, claro, pois eso, que moitas plantas en por sí xa axudan. E no vídeo que teño no canal, pois explico todo eso. É como hai que coller agua, como hai que poñer a serenar, todas estas cousas que vos conto é máis que sei así de por aquí, de misterios, e cousas, costumbres que se facían, cousas que non se podían facer porque daban mala suerte nesta noite. É así. Hoxe fui dar un paseo polo monte do Galiñeiro e encontrei os escalotes, en serio, que nunca vira tamén os dedos do diablo. Non sei cales son os dedos do diablo. Supoño que é un hongo, mano de diablo, chámase, pero é raro porque neste tempo hongos, o sea, setas neste tempo, non sei cal é, pero Monse, agora si queres sementar os estalotes blancos, vaste dar outro paseo e cando estean secas as semillas, podelas levar, que se dá moi ben. Son bianuales. O primeiro ano non che van a botar flor. Bueno, a mellor sí, pero é raro. Son bianuales. O primeiro ano saca planta e chega o inverno e volve a morrer, e o segundo ano saca planta, pero saca un flor. Esa é a súa maneira de vivir. Boas tardes, faltaba eu por darlle o like. Me caches na má. Pili, suspensa, este mes non vas cobrar. Faltaba por darlle o like. É que estaba cas mans na masa. Que estou facendo vinagre de masán. Que guai! Faz o vinagre ti. Pero ainda non hai masáns? Ou de onde eres? Porque aquí as masáns ainda son así pequeniñas. Non temos masáns como pa eso. Pois yo miraré, raro non haber visto el vídeo porque los veo todos, jaja, pero lo buscaré. Yolanda, sabes que pasa? Que creo que foi o meu segundo vídeo que fixen para o canal de YouTube. De feito, notase que o fago como insegura, que ten unha calidad un pouquiño así non moi boa, tal, sabes? Creo que foi o segundo vídeo que fixen para o canal de YouTube. Entón, pois eso, xa ten un par de anos. Saludos, Santos, Mirna, que tal? Moi boa tarde. Como se fai o vinagre de masán. Tenos que explicar como se fai o vinagre de masán, poñendo a fermentar masáns. Nuska, non logro germinar mis semillas de fisalis. Me poderías ayudar? Vivo en México, con clima seco e temperaturas hasta 30 grados. Pois tiñese que dar moi ben, Anita?
y ahora ha llovido por el huracán. Bueno, espero que non pasara nada co huracán, que todo fosa ben. Mira, Anita, os fisalis tes que esperar a que a planta... Vouche buscar un. Ai, eu quería, pero non podo. Quería te axudar. Vai para fora, que abrí a porta sin querer. Vai para fora. Teño unha planta, Anita, pero non ten ningún fisalis aínda maduro, que me dá moita rabia para te enseñar. Este está moi verde, para te enseñar. Pero bueno, sabes que o fisalis hai no que deixar casi pudrir ca cápsula así. Esta cápsula, cando o fruto está moi maduro, perde o que é toda a capa e queda como se fora un esqueleto. Pois en ese momento é cando podes empezar a pensar en coller as semillas para poder plantalo, porque antes ao mellor non están tan maduras. Cando o plantes, cando fagas o semilleiro, cando as sementes, non necesariamente tes que enterralo moito, ten que quedar máis ben a derriba. E pensa que valo a sementar este ano e hasta o ano non vas a ver as plantas. Non é que o poñes agora as semillas e en 2 meses xa vas a ter unha planta que che vai a medrar e tal, porque tarda en crecer, tarda un ano inteiro en crecer. Entón, despois, si, para o seguinte ano xa estaría... Non lle encende, non? Ben. Estas son as conexións do directo. Apaga. Ai, mima, estades aí. Bueno. Sentín en calor. Mima. Que se me foi aí a luz un momento, é que din sin a conexión de internet, e costoume un montón volver a conectarme co internet. Que rabia. Pero estuvestedes aí todo o tempo, de verdad? Estuvestedes aí todo o tempo sin marchar? Ou estabades me vendo igualmente? Estou en directo. Hola, Jorge, que tal? Moi boa tarde. Pili, mirei en internet o ano pasado, agora é a segunda vez que o fago. Está moi rico. O vinagre debeu de ser. Eu penso que isto quedoume como saturado ou así, non sei. Eu estaba falando do fisalis a esta chavala, a ver se pode. Joder, que rabia me dá. É que non sei ni se seguides aí. Estades por aí? Quedounos sin palabras. Hola, Nuscas, hai conexión. Menos mal, un eclipse. Foi, non pasou nada, son cousas de meijas. Que non... Nada. Gracias. Non só Pedro Cañón, aí, José Manuel, moi ben, home, moi ben, esperando. Bueno, pois xa estamos aquí, mi madre, que calor me entrou, Dios mío querido. Púseme nerviosa e todo, dixo, esta xente vai me marchar toda. Hola, sí, estamos. Bueno, aquí estamos. Bueno, eu de pequeno dinos José Luis, eu de pequeno vin entrar un abillón nun estalote, apretei a entrada para que non saíra, que pinchazo me meteu, non me acerquei nunca máis. Mira, un abillón non era porque os abillóns non teñen aguillón, teria que ser unha abella ou un tabán ou algo así, pero un abillón non creo. Pero que maldad tiñas, José Luis? É que querías apretar a ver se non salía, non? Meteuche un aguillón, pero aprendestes a lesión. O importante é aprender a lesión, porque o malo sería que non aprendeses nada, pero se aprendestes, benvido o aguillonazo que che meteu a prova da bicha. Sí, moi ben traído, son cosas de meigas. Claro que sí, estamos na noite de meigas. Non te abandonamos, que te queremos moito. Bueno, queredes que vos toque unha canción ca gaita? Porque sempre me estades a dicir, tes aí a gaita, nunca tocas e tal. Eu, si polo menos son de 64 personas, si 20 personas me decides que sí, ou lle dades así ao dedo,
Toco-vos unha canción ca gaita. Que vos parece? Si vos apetece así, para que sea un día diferente, xa que hoxe estou disfrazada de meiga, pois toco-vos unha canción meiga. A ver, aquí... Sí, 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 sí. Ai, bueno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sí, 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 sí. Ah, nada, vou conectar a gaita logo. Veña, a ver, vamos. Vou a ofrecer un concertazo con... Sí, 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 por favor, veña. Ah, sí, hai máis de 20. Genial. O veña, vamos a ver. Ai, vale. Teño que conectar a pistola, que ainda teño aquí sin aquela. Aí vou, Non desesperedes, que xa vou. No, non me podo creer. Ai, Dios mío. Espera, eu vou a tocar, pero teño que buxear no fal, porque se me colou para dentro o pallón. Está aquí dentro. Podedesme ir falando, e de contado un conto por aí, para que non se me aburra aquí o personal mentre o saco, porque non é fácil sacalo, e así tamén vos lo enseño. Unha chispa negra. Isto son causas de directo, se eu tuvera preparado, vedes, para que digades que tal. Eu non teño preparadas nunca esas cousas. E se tuvera preparado, estaba todo no seu sitio, pero, como vedes, ai, sí, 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 o ronco. Aí vai, Quere salir? Ai, Dios mío, védelo. Ai, dende logo. Colouseme para lá e son che cousas así do directo. Entonces, pois, collino de contado, que ás veces boto un cuarto de hora para encontralo, para ser capaz de sacalo de dentro do foro. A ver. Dios, que calor fai. É que vos toco.
concerto? Ou queredes que vos toque unha muiñeira? Queredes que vos toque outra peza? Ou ides vos a aburrir? 72 personas, pois hai máis que cando empecín a tocar. Vou tocarvos unha muiñeira, a ver se me sale ben. Se me sale mal, xa vos aviso que tampouco son unha profesional do tema, así que se sale mal, aquí os expertos non miredes, mirad para outro lado, non escoitedes. A ver, a ver se me sale. Vou ir un pouquinho máis lento, que pasa a min que vou a moita velocidade. Entrou no calor xa. Ben, pois así, hoxe vou a ir a tocar a gaita, as fallas, hola, que tal? Bueno, que tal? Gustamos o concerto? Gustamos o concerto, gaiteira, xa che digo eu. Abro a ventana, sí, pero é que entonces vai moito ruido para os veciños, pero tamén ten razón. Sí, moito mellor así. A ver, vamos a tocar unha... A ver se sabedes esta, A ver, se a reconocedes, poñedeme como se titula. Sabes? En serio? Pois moi mal, Pois moi mal. Non saber que canción é esa, moi mal, porque esa é conocida, Dios mío. É de Cuba, non? A Galiña chora, o galo canta. Non, sí, podía ser a da Galiña, pero non é, porque creo que non é a mesma, non? A que di é o galo canta, a Galiña chora, polos pitiños que dorm, Habana, non é a mesma. Esta é Cuba, que bonito é Cuba.
Cuba, donde os cubanos salen a bailar. Mamá, eu quero ir para bailar a rumba ali. A de Cuba, concho. Pois era ese. Pois así, pois, sí, vou para a Fogueira. E xa van a ser as 9, dixenvos media hora. Bueno, puño directo na Fogueira, xa temos geiteiro. Geiteira, Cris, geiteira, xa temos geiteira. Ai, Dios mío, Nusca, eres mundial, viva a alegría. Dios, pois, Dios de alegría, que total, mira, a tristeza ben sola, a alegría hai que buscar a tristeza ben sola. Non hai queimada a noite, vas a dixilo con sur, home, claro que vou a dixilo. É máis, hai queimada, hai sardiñas, hai churrasco, hai viño, cousas así. E nada. Cuba, claro, é Cuba, chamábase Cuba. Bueno, pois eu, miña xentiña, non é por nada, pero teño que ir porque a festa me espera. Entón, pois, témonos que ir alá. Enseñábavos a miña, pero teño que ir a buscar alá as miñas ervas de San Juan, pero enseñávolas mañán. Que non se vos olvide que aquí unha costumbre tamén que hai é que o cacho chámaselle ao florero que vas a facer cas ervas de San Juan. Ese cólgase nun alpendre, nun alboio ou no garaje ou así boca abaixo durante todo o ano. E ten o poder misterioso de atraer e recoller e guardar todos os males e maleficios que iban a entrar na casa. Entón, o ano seguinte, collese que xa está todo sequiño e tírase á fogueira do ano seguinte, para que se queimen os males todos. Así que, pois nada, era para vos recordar iso tamén. Eu marcho, que teño que marchar, non é que teña gana, pero teño que marchar, porque vou para a festa. Entón, desde a festa, prometo que vos vou a facer así algún vídeo, pero posiblemente non o poña aquí por YouTube. Ou sí, non o sei, pero sí por Facebook ou Instagram, seguro que vou facer algún directo, cachos de directos así, pero seguro que non vou a falar, só vou a poñer o directo porque vexades como se montan as festas aquí na aldea, as festas de verdad que a xente da aldea. Así que, miña xentiña, coidádevos, portádevos moi ben, sede moi felices, e se hai fogueiras por aí polo vosso alrededor, pois veñan á fogueira, a pasalo ben. Para a semana xa faremos un directo máis serio, porque o dixo moi serio non foi. Pero, bueno, un biquiño, moitísimas gracias por estar aí, a pesar de que hoxe é o día de San Juan. Nada, dadelle ao like se ainda non lle destedes antes de marchar. E para a semana vémonos. E durante a semana, pois, verémonos nos vídeos que vos vaya subindo e así. Coidarse muchísimo.